Bueno, novo día e hoxe voume cara a Acra. Acra, que xa é unha cidade bastante coñecida e dentro desta zona turística. Que pasa? Que parte do camiño tiña que desandar o que xa andivin cara a cá e non me apetece. Entón o que vou facer é facer un camiño máis largo, como 40 ou 50 km máis largo, polo medio desas montañas, que tamén teñen moi boa pinta e así pois tamén coñezo unha zona nova. Así que a ver que tal, porque creo que o desnivel é importante. Bueno, primeiro control do exército, bueno, o segundo, pero o primeiro así de verdad. Mandaronme pasar a un despacho. Ali chamaron a unha chica que falaba inglés, ao principio non lle entendía nada. Despois dicíame que por aquí non, como que non podía ir, era o que lle entendía eu. E ao final o que me veo decir a chica é que non me podía meter cara ás montañas, que tiña que permanecer sempre nesta estrada, que cara ás montañas era perigoso. Eu escoitei que por aquí hai zonas nas que hai aínda minas, non sei aquí se as hai, pero aquí en concreto, pero sí. Entón, bueno, como eu a miña idea xa era ir por estes puebliños, por esta carretera, pois tampouco me trastoca nada os meus plans. Pero moi majos, sempre con sorriso. E agora vou intentar facer aquí un pouco de autostop, porque agora ven unha petada para arriba, os próximos 15 km. Entón, por se me suben, perfecto. E se non, pois, a darlle ao pedal. Nada, ao final, o do autostop, bueno, tampouco tuve moita paciencia, pasaron 5 ou 6 coches e non me parou ningún, dos cuales só me podían levar, creo que 3, e seguín para diante, porque, bueno, ainda non empezou a subida. Volveume parar outro do exército, pero pa onde vas, pa onde vas? E viña cun chavalito que falaba un pouco de inglés, pero sempre con unha sonrisa, é o exército que menos me está intimidando do mundo. Nada, fixo unhas chamadas, dixeronme que en Mergo Sur, que é onde me dirixo agora, que non vai haber nada onde quedarme, que siga hasta outro lugar. Aí, pois, ten boa pinta ese lugar, polo que non iba a ir, iba a meter por entre as montañas, pero vou ir hasta aí. E así tamén chego máis a Acra, que é realmente onde quero chegar. Ei! Todos os que me pitan van en dirección contraria. Dixen yo ao militar, mira, lévasme de paso que vas. Non, que eu vou para atrás. Así que como que viñan xa onde a min, bueno, identificoume, deu a volta e marchou para atrás. Xa decidín deixar de estresarme pola hora, porque, a ver, salín ás 11 da mañá, 11:15, e non é moi realista querer facer 115 km salindo ás 11 da mañá, facéndose que de noite ás 6 e pico da tarde. Entón, fixome un gesto como, pero que faz? Onde vas? Entón, como Mergasor, aunque non me aparece ningún hotel, nin me aparece nada, quedeime sen datos, parece que é o máis grande que hai por aquí, pois vou intentar buscar un sitio ali para quedarme. Se non, pois pedir se me deixan quedar na mezquita, e se non, pois parece que non vai chover, e se non chove, por dormir debaixo dun árbol ou buscarme por aí unha casa media abandonada e meterme dentro. E ir disfrutando do camiño, que é o seu. Aí se ve a carretera toda por a que viño subindo, e o que ainda me queda, que este ainda sigue. Uah, pero en torno estaba un rapaz comendo unha fruta aí dun árbol e dixen, que curioso, vou probar. E acerqueime
encheu unha bolsa desa fruta, que ainda por riba creo que estaba verde, pero dixenlle no, pero sí, e non a iba a tirar. Entón, bueno, aí vou cargando con ela. Bueno, enfrente tiñan como unha mini gasolinera, bueno, así un grifo con gasolina. Invitáronme a varios test, a auga, deronme internet, que levo todo o día sin internet, e estuve falando aí con eles como máis dunha hora. E cando nos intercambiamos Instagram, pois estabanse buscando a si mesmos e aparece ali un rapaz que sigo eu fai tempo, que se chama, súa conta Ser Nómada, que bueno, ten un estilo de viaxar parecido ao meu. E dixen, pois mira, este rapaz estuvo aquí na miña casa fai un ano, un día de chuvia, de neve, así que sacámonos unha foto e voulle mandar, porque esta xente como que lle manda saludos. Que casualidade, non? Porque estou nunha aldea perdida no medio do Kurdistán. Tens que ir pendentes dos que che veñen de atrás, dos que están aparcados que se incorporan, dos que van a aparcar. Ceder aquí non se cede casi nadie. Home, non creo que te leven por diante, ou si. Mano, por aquí se mete o camiño secundario que teño que coller polo medio das montañas. E isto pinta tanto, te vas a quedar tirado por aí no medio, pero bueno, non hai volta atrás, no regrets. Mira cantas anduriñas, así non hai unha mosca. Estou afogado, e non pola costa. 3 mastines con un do Garmiña de bici. Dei unha zapatilla, da miña non correndo un borrato do Garmiña. Hostia, cuidado, esos 3 lobos o botón de riba miña. No, xa non se ven. Den unha volta. Eso sí que é peligroso, ves? Paso. Chao. Ben se portou ao final, pillou unha choiva e vou ter que parar para cubrir a mochila polo menos, que non se me molle toda a roupa. Cago en diola, ora por un pouco que me faltaba. Mira, que hotel me mandan, que lles vou ter que deixar aquí a bicicleta para pagar. $130 a habitación máis barata. Está chovendo de tormenta que flipas. E o tío está me chamando a ver si me consigue por aí algo máis barato, porque $130 por unha noite non os vou pagar. Aquí está pasando o tempo, cada vez fai máis noite, isto ten unha traza, así que se non teñen eles por aquí un alpendre, pois tirarei e meterei onde poido. O que pasa é que está chovendo tanto, está todo tan mollado que ao raso non podo dormir, que non teño tenda. Tapo algo abandonado ou por aí, non sei, ou métome nunha tienda e digo, por favor, deixarme dormir aí detrás no alpendre. E se non, pois non sei o que vou facer, pois ao final non vou ter que dormir dentro do saco de basura. Frío non vai, ainda que chove, así que... que este caen uns tronos. Pero mira en que sitio xe estou tan privilegiado, é que isto non se ten xeito. Bueno, conseguiu un piso por 50.000, que son como 30 euros, 30 e poucos. Sigo me parecendo moito, entón, nada, marchaba, me está chovendo, marchaba, me veo correndo a Garmiña, pero cando vai chovendo, volve para dentro.
E o rapaz está super preocupado facendo 1000 chamadas. Díxome que non me levaba para a súa casa porque había moitísima xente hoxe ali da súa familia, senón que me levaba para ali. Eu, pero tranquilo, que xa me buscarei a vida, xa me meterei por aí en calquera sitio. Pois, sigue chamando e chamando. Pobriño. A ver, non está tan mal 30 e pico euros, non, pero chégalle ben para estar nun pueblo no medio da nada. É o meu presuposto de 2 días e medio en aloxamento. Así que, bueno, a choiva parou, ou casi parou. É menos mal, porque eu xa estaba marchando antes, que chovía a cachón e veu o rapaz correndo a tocar a miña. Pero mira, pa onde vas? Pasa para dentro. E volvín para dentro. É menos mal, porque é que me iba a empapar, iba a poñer unha bolsa de basura que me iba a facer nada. Así que ahora vou ir hasta o pueblo e ver que consigo. A ver se me deixan dormir en algún sitio. E se non, pois non sei o que vou facer, porque xa a noite pecha. Espero que non me mate un coche de camiño, que xa é outra. Noite pecha e xusto pasou o que quería evitar sobre todas as cousas. Que se me fixera de noite, porque non teño a luz atrás cargada e non se me ve. Me cago en viola. Está mobilizando medio pueblo para me buscar o mesmo apartamento que me buscou outro no hotel de lujo ao mesmo precio. Xa verás. Al final vou no pagar por vergonza. Percal, o do principio do pueblo. Preguntei por un lugar para dormir. Chamou un rapaz que me trouxo hasta aquí, que chamou a alguén que me vai a vir buscar aquí. E o que digo, que vai acabar sendo o mesmo apartamento que me chamou o rapaz do hotel. E ahora aquí estou esperando neste callejón. É un tendiño que tardaba 10 minutos, pero bueno, o meu curto non me daba moito. E claro, despois de mobilizar o medio pueblo, ahora chego ali ao apartamento, pedimos 50.000 e dixo yo que non. Pero bueno, a ver que pasa. Aquí non ven ni Perry, eu xa estou mirando que non ven nadie. Planto-me aí dentro dese edificio en construción e mañá pola mañá cedo levanto e cheme a tomar polo cu. E así 0 euros de alojamiento. Aí está. Meu dito, meu feito. O piso era o de 50.000 seguramente, que levaba tratando outro desde a mitad da tarde. Pedíame 45 dólares ou dixen, non, en dinares, 45 dólares non lle iba a dar. En dinares pediume 50.000, que son, pois eu que sei, 30 poucos dólares. Bueno, en total, 31 ou 32 euros. E dixen, mira, a tomar polo cu, está chovendo. Estou cansadísimo, que fixen 70 e pico kilómetros. Non comín, porque con todas estas vainas, non cenei, vaya, nin merendei. Comín algo a mediodía, pero moi pouquiño. E dixen, veña, va, dalle 50.000. O piso é un apartamento inteiro para min, realmente está ben. Isto entre dous, joder, 15 euros cada un. Non é nada. Pero tentei regatear, pero non hai. Pero mira, foiche pandiguísimo, solo polo señor, que viña con unha bolsa de plástico cheo de chaves. E pois que para entendernos, puxámonos a escribir nas ventanillas dun coche, que non era nin del. Solo por eso xa mereceu a pena, 30 euros non é tanto, solo que cando me poño lo gañoso, e tamén me serve para aprender que non podo salir sin a tienda. Isto, coa tienda de campaña, non me pasa, porque aunque chova, plantifico a tienda en calquera sitio, métome dentro e a tomar polo cu. Pero así que fago? Póñome co saco directamente a... Claro, eu contaba vir ao deserto e que de noite iba a facer moito calor, porque contaba ir para o sur. Bueno, hoxe polo menos gracias a quedar co tío este para devolverlle as chaves ás 9, por madruguei, é algo cedo. Teño creo que uns 40 km, un pouco menos, así que hoxe sí que vou ir ca calma, de ir disfrutando do camiño. Porque non teño presa. O que si dixo o tío, ou é o que o meu curdo me deu para entender, macho, prepárate para subir, e pois prepárate para baixar. Van chegar uns frenos, aproboume ali os frenos. Así que vai ser duro, pero son poucos kilómetros, así que contento. E o día está bastante bonito.
Acabo de ver un coche ao lonxe. Confirmas o que viña pensando desde lá atrás. Eses postes da luz que suben por aí arriba van pegados á carretera. Por lo tanto, hai que subir acima desa montaña e por volver a baixar. Cuidado, xa levo subindo un bo rato. Cuidado. A chover super fuerte entre que collen as bolsas de basura e non empapeime eu. Claro, a chaqueta está moi seca, pero por abaixo non sei se se nota. Empapeime eu, empapouse todo e unha vez que collo a chaqueta ya a poño e as bolsas de basura para de chover. Malo, que agora estou chegando acima, despois é todo baixar e mollado. Xa me seca a roupa. Pero dalle. Que che gana un vello de 30 anos. De repente, no medio da nada, montanse así como un... non sei ni moi ben como chamarlle. E pa cá, veño. Mira. Esa carretera pola que viño, progresivamente esas montañas tan escarpadas vanse convertendo no que a miña próxima etapa, que son estas que parecen como de algodón. Verdes, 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 verdes e redondiñas. Ahora mesmo vou camiñando por unha costa que perfectamente podería ir pedaleando, pero que pasa? Están pasando os coches como tolos, cada 100 metros pitanme, teño que botarme fora, teño que parar, arrancar outra vez no medio da costa, arranca como podes, volve a tirar. Entón xa me botei a cuneta e vou puxando da bici, que prefiero eso que me leva un coche por diante. Bueno, levo xa un rato en Acra dando voltas. Hoxe viña bastante tranquilo co tema do aloxamento porque é unha cidade máis ou menos grande, contaba ter hasta incluso donde elexir. O único que supuestamente estaba aberto, ese motel, está pechado. Agora falaronme doutro, volta para un lado, volta para outro. A ver. Mira que fantasía del sensor. Que parece que estou un palacio. E non te perdas o próximo capítulo no que estaremos visitando as dúas cidades máis fotoxénicas do Kurdistán iraquí.